Benvidos a Santiago Si. Moita xente pensa que as persoas que nos parece interesante o mundo da moda, pois que somos uns superficiais. O mellor temos momentos superficiais, porque non todos somos perfectos e non todo o mundo pensa e actúa igual cos outros, cada un ten as súas peculiaridades, pero o certo é que a moda agocha moito máis que simplemente unha ansia de estar máis ou menos guapos. A roupa é historia, a roupa reflexa esforzo, creatividade, mil cousas máis que durante esta semana van ser protagonistas aquí en Santiago de Compostela. Amabel González Troncoso, Mónica Rey, benvidas. Hola, moi boas tardes, moitas gracias. Ides a abrir as portas de algo que a toda agora non se fixera nesta universidade, non? Que é unhas xornadas de arte e moda nos cursos de verán, na programación de verán da Universidade de Santiago de Compostela. Exacto, é a primeira vez que se traballa esta temática na universidade e unha temática que realmente pois... Tamén vou dicir unha cousa interrumpíndote. Sí. Pareceme como increíble. Sí, a verdade, bueno... Con máis de 500 anos de historia, non? Da Universidade de Santiago. Se fai como un pouco estrano, pero é verdade que aínda quedan moitas ramas artísticas, non? Que son moi interesantes e que curiosamente pois aínda non teñen visibilidade, non? Dentro do mundo académico. E precisamente ese foi dos puntos dos que partimos cando falaba con Mónica, miña compañeira, para iniciar este proxecto, porque supoñamos que era moi necesario, que precisamente a nivel social, cando todo o mundo fala de moda, non? Como ti ben decías ao inicio da presentación, como que se queda nun mundo moi externo e, sin embargo, hai moito por debaixo que contar, hai moitos artistas que están traballando nelo dende un punto de vista de creatividade e con contido histórico importantísimo e que están aí e parece que non son visibles, que non se coñecen, non? Entón, nos parece estas xornadas moi interesantes para porlle cara, tanto dende o punto de vista de investigadores que traballamos no campo teórico, como artistas que o están facendo dende o mundo práctico, non? Porque isto vai dende o luns ata os xoves. E neses 4 días, que a verdade é que a xente que está apuntada a estas xornadas, que está moi ben xa de número, van facer un percorrido a través de conferencias non solamente da historia da moda, sino van ir dende o pasado da moda ata a vanguarda máis absoluta. Estamos falando dende o medievo ata Sarah Coleman, que fai unhas cousas que son casi fíos, que xa hai... o tecer acaba convertíndose nunha obra de arte, non? Imos ir incluso dende máis atrás, dende o mundo grego, figuras, as ropaces dos deuses como Dioniso e o Animal Print. Animal Print, de que me encantaba, Mónica, o título da conferencia de Fátima Díez, que vestidos parlantes, indumentaria iconográfica, quitones unisex e un toque de Animal Print según a antiga Grecia. Fátima é especialista en arte grego, en filoloxía clásica, e ten unha visión realmente espectacular da moda no mundo grego, e ademais é capaz de aunar términos tan contemporáneos como Animal Print co mundo clásico, e vai ser unha das conferencias que máis estamos esperando escoitar, a verdade é que sí. E dende aí ata máis actualidade, ata hoxe en día. Ata hoxe en día, o que son as vanguardas de hoxe en día, non o que pon a xente pola rúa, que tamén, senón o que é a vanguarda e o que xa está, o que falábamos antes de comenzar o programa, cousas que son obras de arte, moda, cousas que xa están nun terreo que non poderíamos catalogar. Bueno, tamén estamos nun tempos de pouca catalogación, que xa non hai que catalogar as cousas según o que entendíamos. As xornadas, ao final, a fórmula que vos utilizades é moi sinxela. Son primeiras figuras dando conferencias, masterclass sobre temas moi concretos, non? Hai como 4 días. Sí, son 4 días, unha media de 18 poñentes, e a idea era esa, como ben decía, desde a historia ata a actualidade, e en campos moi diversos, dende a investigación tecnolóxica no textil, por exemplo, o que fai María Castellanos, por outro lado... Porque, por exemplo, parémonos aí. Claro, que isto, vos como sodes moi do tema e sabedes moito do tema, claro, dixádelo así. Investigación tecnolóxica no textil.
realmente é algo, parece como moi innovador, pero é algo que se leva anos traballando, non? É dicir, hai grandes casas de moda que levan moito tempo traballando no textil, sobre todo relacionado co mundo deportivo, non? Se está traballando pois, nunha serie de camisetas que son como intelixentes, non? Que lle din ao deportista pois si a que temperatura está neste momento, se necesita refrigerarse, cales son os seus latidos, é dicir, está enviando e existen, non? E se están probando todo este tipo de modelos e empezan xa a ser útiles na actualidade. Estaba a pensar, por exemplo, nos bañadores monos, non? Que diseñados dun certo xeito, dun certos tecidos, para que os nadadores... que non reteñan tanta auga e que lle dean un poquinho máis de velocidade, non? Pois todo isto ten que ver con ese tema, ou algo tan básico como as camisetas térmicas, non? Que antes éramos as de felpa gordas e de repente un tecido fino. O sea, que é toda a superficialidade do mundo da moda. Para nada. No seu día a día están vostedes moito máis pendentes da moda do que realmente pensan. Ou pasamos de aí de algo tan tecnolóxico, non? Que isto será unha das ponencias, a de María Castellanos. A de María Castellanos, que será o mércores ás 4 da tarde, de 4 a 5 da tarde. E despois nos podemos ir ao máis artesán, pois como pode ser, por exemplo, Ferro, non? Que xa é máis coñecida mellor. Pero temos unha conexión mental, porque iba a facer o mesmo paso, iba a decir, vamos a fazer o tecnolóxico a Elena Ferro. Cos zocos, non? Entonces a historia recoñendo o traballo que xa se facía ao seu pai e como a día de hoxe pois dialogou perfectamente ca sociedade, ca redes sociais e foi capaz de sair do seu obradoiro sin perder a súa esencia e está chegando a outro tipo de público, non? E ca súa personalidade, entonces, como esa artesanía se sigue mantendo viva totalmente e de moda, como soemos decir. E se non o caso tamén, por exemplo, como pode ser Guadalupe Jiménez, que ela pois fixo unha tese sobre encaixe de camariñas e o que pensamos, encaixe de camariñas só son unhas puntillas, non, realmente o encaixe de camariñas funcionou como un eixo a nivel social de movimento femenino precisamente para empoderar esas mulleres, non? E un pouco a ponencia que ela, por exemplo, o punto de vista que vai facer. Por iso, hai moito máis detrás das agulliñas, do textil. Hai unha frase moi antiga que repite moitas veces as avoas que gracias ás agullas moitas mulleres non perderon a cabeza, non? Claro. Que era, bueno, de algunha maneira como pasar os males, non? E eran os seus momentos de recollemento persoal e o momento desa muller que tiña e que nadie o podía quitar, non? E como eso pode chegar a campos tan diferentes hoxe en día na actualidade. Como? Perdón, non ibas a dicir... Nada, simplemente dicir que tamén é un momento de poñer en valor todas estas artes consideradas menores durante séculos e que non se tiveron en conta por parte da historia da arte. A min que me toca un pouco a parte máis clásica, non? Son uns campos que prácticamente non se han investigado, non se puxeron en valor e creo que xa vai sendo hora de que tamén dende a propia universidade se recoñezan ese tipo de labores, ese tipo de traballos que tamén son expresións artísticas. Me gusta moito cando se, no fondo fai máis gracia, non? Cando se infravalora o mundo da moda, pero certo é que ti ves un cadro ou ves unha imaxe de alguén, ti, se non hai unha paisaxe, bueno, ten que haber unha paisaxe como moi determinada, pero polo primeiro, que ti máis ou menos ubicas o tempo, é polo que levan posto. E, sen embargo, é a parte menos estudiada. Eu, como investigadora, cando me enfronto a unha peza, a unha obra de arte na que aparece un tipo de vestimenta, eu é o primeiro que analizo, porque na miña opinión estáme a dar moitísimas pistas acerca de a clase social, desa persoa, a época, porque cada moda adscríbese a un período moi determinado da historia. E, sen embargo, de maneira tradicional, é algo que se pasa totalmente por alto. 4 días, luns, martes, mércores e xoves desta semana estás a desenvolver na... onde se desenvolve isto? Na facultade de... Pois na facultade de Xeografía e Historia, do luns ao mércores e o último día o peche, pola mañán o xoves, nos facemos en colaboración co Museo de Peregrinacións e de Santiago. Pero este cal é, o vello ou o novo? É o novo, porque está en praterías. Sí, é verdade que pode dar confusión, o que está en praterías. E despois facemos unha performance con Oteiza. Pero isto non o vas a contar aínda agora, isto ímolo deixar para un pouco O deixamos despois. de remate. Claro, porque é algo moi especial, é algo moi exacto. chulo, cunha parte histórica. Bueno, ao final é o que tiña que ser neste... E que, de feito, a relación tamén de facelo en peregrinacións, en parte a relación que ten co curso, porque moita xente descoñece, pero no Museo de Peregrinacións existe unha pequena
pequena publicación a man, feita por un peregrino, do século en concreto É do século XVI. non lembraba eu agora, e onde se iba retratando todos os tipos que iban aparecendo de vestimenta nos diferentes povos polos no cales os peregrinos iban paseando, ¿no? Non Entón é como unha sabía. revista da época e unha obra que ten ali maravillosa e entonces, bueno, esa Pero comunicación simplemente tamén. descripción. Non, é interesante porque Sí. describe a vestimenta popular a través de debuxos. Exacto, O cal é con cores. superinteresante porque nos coñecemos máis ou menos ben o que é a vestimenta das clases elevadas, pero ata o momento descoñecemos totalmente como se vestían as clases populares. Claro. É sumamente interesante por eso, porque recorre ademais todo o norte da Exacto. península. Como fixeches para equilibrar durante esas 18, creo que me dixeches, 18 poñentes que haberá, para equilibrar un pouco pois as cousas ao mellor moito máis serias, as cousas máis de gran público, non estou infravalorando a ninguén, Non. pero hai cousas que son como máis doadas de achegarlle ao público, as cousas máis clásicas, máis modernas. Si te digo a verdade, veu de por sí. Sí? Porque máis ou menos nos circuitos nos que nos estábamos movendo cada un dentro do noso traballo de investigación, era como, cando surxiu a idea, era como que xa no momento xa tiñamos varios temas partindo da xente que xa coñecíamos o seu traballo e cando xuntamos como que xa nos veu dado, non? Realmente xa nos completaba a idea que tiñamos de facer un curso de 3-4 días, non? E o xuntalo realmente vimos que era algo equilibrado, que cumpría toda a parte histórica de principio e fin e os contidos das diferentes materias e expresións artísticas que queríamos tocar, non? Entonces, realmente penso que até eso foi ata a parte máis sinxela, curiosamente, non? Sí, tamén é verdade que nos dende unha parte máis clásica, sobre todo centrada na Idade Media, como podo ser eu, ou pode ser María Canedo ou Vitoria García, que investigan temas, pois, o cabaleiro ou a vestidura eclesiástica, sempre tratamos tamén un pouco de poñelo en relación co que a xente hoxe en día pode coñecer. A mí unha da vestidura eclesiástica parece fascinante. Non, digo en serio, porque o certo é que hai realmente un tema do que falar. Hai pouco, por outra historia, eu acababa cunha información, non, que me chegaba cando trouxeron a cochinilla, non? Que era o tinte vermello, na época de Felipe II, creo que era. Estou falando moi de memoria, e sobre todo estou botando moito valor tendo a alguén que fala do tema. E entón que a cochinilla pasou a igrexa, por eso moita da roupa era vermella, non? Bueno, o color vermello era todo un luxo, e por suposto estaba únicamente podían usalo certas clases sociais, como podía ser a monarquía, ou certos cargos eclesiásticos, certas dignidades, e non era accesible a todo o mundo. E iso tamén é historia e tamén é moda, porque a moda eclesiástica sírvenos tamén para poder diferenciar visualmente os diferentes cargos durante as diferentes épocas. Pero tamén che digo, se falamos de historia e arte, se non descubriran América, o mellor tardaba máis en chegar, ou non sei onde procede, e o mellor a esas imaxes que temos clásicas dunha certa época, con vestiarios, non existía esa cor, ou esa cor era moi difícil de... Tamén nos un poquinho o que intentamos facer é desmitificar a idea que temos como sociedade en xeral do que é a roupa da antigüidade clásica e da Idade Media. Porque a imaxe... Desmitifica. A imaxe que nos vende o cine, que ao fin e ao cabo moitas veces Hollywood é o que configura o noso imaginario sobre a historia, en realidade non ten nada que ver co que é a realidade. E nós dende este curso tamén tratamos un pouquiño de dicir o que vemos, por exemplo, en series de televisión non ten por que corresponderse no máis mínimo coa realidade histórica. Porque falaredes tamén de cine e de series de televisión, dúas ponencias diferentes, trataredes os dous temas, vestiario nos dous campos. Sí, exactamente, dende o cine, Yolanda López, e un pouquiño máis nas series e sobre todo no cine de fantasía, María Canedo coa imaxe do cabaleiro medieval. Que a min isto matábame vendo, como se chamaba, Los Tudor, Sí, que tiña aquel señor todo día de coiro ceñido, claro, como se chamaba este? Bueno, Jonathan Rhys Meyers ou algo así, primeiro que xa non se parecía nada a Enrique VIII, nada, pero que aparte tiñan todo o día, e xa, cando lle empezaron a quitar as mangas e o puxeron hombros al aire, eran, pero que me estás narrando, o sea, claro. Pero é que iso como historiadoras pásanos moi a miúdo. Eu, por exemplo, son especialista sobre todo en tocados medievais, a forma de cubrir o cabelo, e a min horrorízame, por exemplo, ver nunha serie a unha dama medieval cos cabelos ao aire. Eso non pasaría nunca xamais levaría o pelo solto, nin sequera unha doncella que non estivera casada, sempre o levaría recollido de algunha maneira. E tamén é un pouquiño que intentamos
pois, do que intentamos informar, non? A mí o que me chama a atención e ás veces me resulta como case que o meu cerebro dá voltas porque non acaba de entender vendo series ou pelis de época, non? Imagínate algo que transcorre na época medieval, pero realmente foi rodado nos 70. Entón é un medieval estilo 70. Sí, é verdade. E despois tamén cando, claro, era a época que viñan aí os retazos que ainda coleaban da época do peplo no mundo do cine, non? E que todo era como moi romántico e entón se desvirtuaba totalmente o vestiario, a estética e todo. Pero é verdade que a maioría da xente a información nos chega pola televisión, no cine, no? Entonces, claro, despois cando un vai investigar ou traballa estos temas, parece que hai como unha especie de anacronismos enormes e como ben di Mónica, bueno, pois este tipo de cursos é precisamente para, bueno, desmitificar ou a máis de un probablemente pois se quede un pouco plof, non? Despois tamén ides facer fincapé en persoas concretas, como son as conferencias de Monterroso e de Roman Padín. Sí, exacto. Centradas en... Sí. El Monterroso, por exemplo, traballa a figura del Schiaparelli dentro do mundo do surrealismo, non? Unha que realmente é artista, non? Hai que nada sigue definindo como diseñadora, pero realmente é unha artista. A única diferencia, ela traballaba con Dalí, con Picasso, con Break, etc. E a única diferencia é que en vez de facelo en lenzo, colgado nunha parede, era directamente facían nun lenzo que pendaba do corpo humano, non? E de feito sempre tuvo unhas interconexións maravillosas porque despois incluso facía dende baixelas, dende esculturas, os seus propios zapatos, chegaba un punto que falábamos antes. Realmente un zapato para utilizar é directamente unha escultura para por e observar simplemente, non? Entonces son, ademais é muller, non? Entón durante moito tempo estuvo como moi calada, parece que non existía, e bueno, nos últimos anos está redescubrindo a súa figura e realmente, bueno, foi unha muller moi innovadora para a súa época e que rompeu moitísimos moldes. A casa, os seus herdeiros, pois hai uns anos decidiron retomar outra vez a marca Schiaparelli, que sigue funcionando plenamente en París outra vez de novo, non? E sin perder a esencia que tiña ela Schiaparelli, non? E no caso de Roman Padín? E Roman Padín, no seu caso, traballa sobre todo neste caso sobre Martí Margiela, que, bueno, neste momento dos diseñadores máis culmes que hai vivos neste momento, non? E polo surrealismo e a creatividade tan brutal que teñen, e un poquinho sobre todo falando do que se chama, se non me equivoco, que eran os 6 de Ámsterdam, non? Toda esta relación con Viktor and Rolf, todos estes diseñadores que tanto se fala agora deles, pero é verdade, se saen moi fora dos cánones normais que entendemos por moda, que entendemos por desfile. De feito, por exemplo, dos últimos que fixeron Viktor and Rolf, o desfile que fora moi chamativo e que cubría moitos informativos, era porque de repente deciden facer un desfile onde os lenzos que aparecen colgados na parede, eles mesmos aparecen en escena, o descolgan e con eles van vestindo as propias modelos, non? E nese desfile non só había representantes de casas de moda ou estilistas, etc. Había coleccionistas de arte, había directores de museos, é dicir, a unión do arte e a moda directamente estaba, porque ademais as representacións dese vestuario que eles tiñan eran bodegóns holandeses típicos do mundo barroco, non? Entonces, directamente eles poñen en cuestión o lenzo onde se ten que colocar. Se está na parede o categorizamos dunha maneira e se está no corpo humano xa de outra. Existen as performances, non? O cadro vivo é unha performance, non? No propio corpo humano. Entonces, non hai límites neste caso. Realmente a conclusión que queremos ofertar con este curso. Se xa dá gusto escoitalas elas as dúas, imaginen o que pode ser esas 18 conferencias, ponencias que se están a celebrar dende hoxe, dende o luns, ata o vindeiro xoves aquí en Compostela. Historia de, o sea, ese matrimonio moito máis, que se levaba moito máis ben do que pensábamos entre arte e moda. Facemos un pequeno parón nesta conversa, imos ata a Librería Couceiro e seguimos a falar con Mónica e con Amabel. Libraría Couceiro, no corazón de Compostela. 5 plantas cunha ampla oferta para todo tipo de públicos. Literatura infantil e galega, guías de turismo, novidades en español. Dispoñemos dunha sección con numerosos exemplares en oferta. Na Praza de Cervantes, Libraría Couceiro. Hoxe imos comezar arriba, Eres ti quen afirma que o galego é un dialecto?
No, eu non. Por eso che Nunca di. me oirías a min tal cousa. Hai alguén que no seu momento, Pero hai moito tempo. mira, versos en dialecto gallego e Eu dixen que íamos correspondencias comezar moi arriba, co cal, que mellor xeito de manipular absolutamente a información, facerlle esa pregunta a María, que nada ten que ver con ela, senón con este facsímil de 1872. Efectivamente, versos en dialecto gallego e correspondencia castellana de sus principales voces, por José Pérez Ballesteros. A min quedan os ollos cada vez que vexo o dialecto galego, pero así, Bueno, hai que poñerse no 1872. Claro. Isto é unha curiosidade, unha edición facsímil de agora, con un prólogo de Juan Sacoiarce, que foi o que escribiu a primeira gramática galega, pois tamén aló polo 1868, pouco antes, mira, 4 anos antes. Menos mal que despois entrou yo sentidiño a este señor, a Juan Sacoiarce, escribiu a primeira gramática en galego. No, despois non, antes. Escribiu unha El antes. fixo prólogo, no, a ver, o autor é José Pérez Ballesteros, o que Sí. escribiu a primeira gramática é o Foi do prólogo, o e do escribiu prólogo. 4 anos antes, no 1868, e este do 1870. Primeiro escribiu a gramática e despois... E despois fixo o prólogo aos dialectos. Bueno, o ser humano está cheo de contradiccións. Tampouco quen somos nós para xulgar a alguén de 1800 e pico, que Pois sí, bastante que xa tiña bastante tiña eles ca súa naquela época, época. efectivamente. A mí o que máis me gusta de Edicións do Cerne é que sempre sacan estas maravillas de libros que son eso, facsímiles de obras únicas que dos que mellor quedan moi pouquiños exemplares e que acabaríanse perdendo. Non digo obras como, por exemplo, As orillas del Sar ou... Sí, a ver, os facsímiles, por exemplo, Las orillas del Sar é da primeira edición, Claro. pero si é certo que en Las orillas del Sar ou Cantares, que é outra das publicacións do Cerne, si hai edicións noutras editoriais, hai edicións Efectivamente. posteriores, pero hai outras obriñas que publica o Cerne que non hai edicións A min gusta moito, ti xa o sabes, os recetarios que teñen de cociña, porque son así como Pois, orixinais. Desde o picadillo Sí. hasta un que sobre un pastel, un mejor pastelero, non recordo Non había un de exactamente agora. patacas. Sí, tamén. Ese teño tamén. eu das, Pois, o das patacas. O de repostería, por exemplo, é dos primeiros libros que se coñecen de cociña en Galicia tamén. Que maravilla. Hai que curiosidades. botarlle unha ollada ás coleccións das edicións do Cerne, a estes versos en dialecto gallego e correspondencia castellana as principales voces, e son moi sinxelos moi doados de recoñecer, sempre son iguais, esta especie de papel vello e que sempre son absolutamente facsímiles. Aquí detrás vemos o prezo do orixinal, que eran 5 reais, aínda que esta non é tampouco nada cara, esta edición facsimilar. Pois xa saben, de 1872 regresa o 2017 estes versos en dialecto gallego. E hoxe temos, amantes da novela negra, algo maravilloso. Pois sí, mira, así como hai anos que estamos esperando polo Domingo Villar, polo Sí. terceiro, neste caso Pedro Feijóo non ten problema ningún en seguir escribindo. Primeiro, a xente gustalle moito Pedro Fijo. A xente gustalle moito cando lle gustou unha historia que algúns dos personaxes continúen. E este libro ten todo. Os fillos do lume, pois ten parte dos protagonistas de Os fillos do mar. Os dous transcurren en Vigo, novela de misterio, aí de repente pois asesinan Alguén na Porta do Sol, non? o alcalde de Vigo, máis concretamente. Mi madriña. Un tal Escudeiro. Sí. E a partir dese asasinato volvemos a 2 séculos atrás, a fundación da cidade de Vigo. Pero empezando a novela hai unha cousa moi de agora tamén. Que? A policía pon en marcha a chamada Operación Cansacia. É como unha nova, non? Sí. Son novas. Sí, pero un presunto delito de corrupción, urbanística, operación, quero dicir, comeza xa con algo moi actual para despois volver 2 séculos atrás. Pois xa sabedes, Pedro Feijóo ten un home que traballa moito, porque esta obra ten máis de 500 páxinas, bueno, casi 500 páxinas, e novas aventuras, novos misterios, aquí nestes Fillos do Lume. A mí gustoume moito unha cousa que xa pertence ao ámbito máis persoal, que é a dedicatoria. Pareceme dun poético que di: para Marta, a cidade que máis quero. Que bonito! Claro, porque... Alguén che escribe iso, claro.
E vas poñelo a Nel rapidamente, claro. Aí non sei, aí xa... Bueno, pois que bonito, quedémonos con eso. Pois xe teño un día así como de optimismo máximo. Pedro Feijóo, Os fillos do lume, de Xerais, novas aventuras cos protagonistas de Os fillos do mar. Queres ler un libro conmigo? Pois eso, un libriño infantil, queres ler un libro comigo, unha traducción de Alvarellos, que eu creo que igual me tapata. Agora mesmo penso que é o primeiro libro infantil que publica Alvarellos, pero tampouco quero aseguralo, porque... Polo menos desta nova etapa, parécenos. Sí, meta a pata. O mellor metemos a pata, non o sabemos ningún dos dous, pero é unha edición ben bonita. A cuestión é que o protagonista, que é Antón, aprende a ler, e entón querelle, digamos, mostrar xente que sabe ler e que anda buscando xente para que lea con el un libro. E moitas veces, donde menos buscamos é onde máis atopamos. Onde máis atopamos, efectivamente. Entón, Antón vai pola rúa, vaille preguntando a xente, primeiro a súa nai, vaille preguntando a diferentes persoas e ao final atopa unha solución para poder ler este libro con alguén. Como dicíamos, é unha traducción original de Lauren Schimmel e ilustrado por Tiago López. O que me chamou a atención é que aínda que o nome do autor corresponde a un rapaz que vive, que naceu en Nova York, realmente este rapaz vive en Madrid. Sí. E o ilustrador é un rapaz brasileiro e a verdade é unha historia ben bonita. Queres ler un libro comigo? De Alvarellos. Tamén falábamos hoxe da nova novela de Pedro Feijóo, Os fillos do lume, como non un thriller, pero tamén cunha parte histórica, porque a raíz do asasinato do alcalde de Vigo, pois trasládase toda a trama a 2 séculos atrás. 2 séculos atrás, bueno, un pouquiño menos, pero dese tempo son estes versos en dialecto gallego, non en galego, en dialecto gallego, que dicía don José Pérez Ballesteros, e que conta co prólogo de Juan Saco Arce, que foi o autor da primeira gramática galega. Isto é un facsímil da man de Edicións do Cerne. Gustoume moito a variedade. Sí, hoxe non tiñamos fío condutor tampouco, tampouco era necesario. O máis parecido era os 2 séculos aí entre o... Sí, pero tampouco era necesario. Eu sigo con o meu día de optimismo, Pareceme ben. A ver canto me dura. Ata vindeira semana. Juego de Reinas está baseado nunha historia de ficción, dúas mulleres que de nenas son separadas nunhas condicións tráxicas, morrendo a súa nai, sendo vencido o seu pai e perdendo a coroa, e sendo desterrado el xunto cunha delas. A outra queda cautiva a mans de quen asasinou a súa mãe, venceu a seu pai e o condena ao desterro en vida, sabendo que unha delas queda prisioneira de por vida. Vamos a ir encontrando paixón ao largo de todo o elo, dende o punto de vista bélico, que tamén hai moita paixón nelo, dende o punto de vista histórico, desde os escenarios, incluso desde o punto de vista erótico, que ten bastante dosis de erotismo, tamén vamos a encontralo segundo o enfoque das dúas protagonistas e de algúns máis deles. Elas son as que levan o peso, a voz cantante da novela, pero non soamente son elas dúas. Dende logo que trato é de darlle moito máis protagonismo ás mulleres, xa o fixen nalgúnha outra das miñas novelas, pero moito máis protagonismo ás mulleres. Quizáis no mundo celta si o tiveron, non é como en Roma, por exemplo, que xa abordei noutra novela, en Las hijas de César, pero aquí, aínda que saibamos que a muller celta si tiña a responsabilidade, eu doulle máis protagonismo. A miña protagonista vai ser as miñas, porque son dúas ou son varias protagonistas, van ter todo o peso da novela, acompañada polo home, lóxicamente, pero con moito máis peso. Limitamos, pero esa liberdade como escritor tamén me dá moita maxia, moito recurso para xogar con ela. A parte de creación é sobre todo a parte dos personaxes, que aínda así é unha parte moi importante do libro, non? Porque o que estamos baseando históricamente máis ben son os escenarios.
os escenarios, sí aproveito escenarios históricos. Na mesma portada se aparece Stonehenge, que é conocido en todo o mundo. En Irlanda temos cantidad deles. Newgrange, por exemplo, ou a colina de Tara, que é conocida hasta por lo que el viento se llevó, por poñer un exemplo, pero bueno, que en Irlanda non solamente se coñece por iso, foi un lugar sagrado, un lugar religioso, pero tamén vinculado á realeza, onde se coroaban todos os reis de Irlanda. Entón, vámonos a encontrar as Islas de Arán, as Islas Orcadas, vamos a encontrar moitísimos escenarios históricos, incluso en Galicia. Aí si nos vamos un poquinho máis a lenda, temos a lenda da Torre de Breogán e de Brigantia, e do propio Breogán. Aí vamos a ter moito xogo para facer ficción, pero baseada no que nos chegou hasta estos días. Porque o druida non era só un mago, que realmente non era un home de ciencia que aproveitaba os seus coñecementos que non tiñan o resto dos seus contemporáneos para afianzar unha posición e manterse na mesma casta, no mesmo nivel social que os xefes de clans, os xefes de tribu, incluso a realeza, os propios reis. Entón, si vamos a utilizar, como se utilizou en todas as civilizacións e, por suposto, na literatura, pois esa figura do meigo, do mago, do druida, do chamán, como poidamos chamar do sacerdote, pero tamén do home de ciencia, do home que coñece a natureza, do home que sana, do home que é temido, porque todos eses coñecementos se lle escapan aos seus veciños, non? Hoxe no programa estamos a falar con Amabel González Troncoso, con Mónica Rey, que son dúas das artífices dunha maravilla que se está a desenvolver en Compostela dende hoxe ata o vindeiro xoves, que é un curso de verán, que é o primeiro curso de verán que fai a Universidade ao redor do mundo da arte e da moda. Hai de todo, faise un percorrido por toda a historia da moda e falando moito do futuro. Falando do futuro, xa falamos de artistas, como, por exemplo, o caso de Sarah Coleman, de alguén que temos entre nós, que será unha das ponentes, pero tamén hai de ter a representantes de espazos onde se están formando novos creadores, non? Exacto. Por exemplo, estará Lola do Pico, que é a directora de Denga, a Escola de Diseño de Galicia, que ten a súa sede na Facultade de Belas Artes en Pontevedra. E que me chama moito a atención que diferentes... coñezo dous casos de dúas rapazas que fan primeiro Belas Artes e a continuación complementan os seus estudos na de moda e de repente saen cousas... Estaba a pensar en Sheila Pazos e en Tere Búa. Dúas rapazas que fan unhas cousas, para o meu gusto, impresionantes. Exacto, é que como unha vez que están en Belas Artes, outra desmitificación que hai que facer, non? Belas Artes hoxe en día xa non só é un pincel e un lenzo, non? Hai moitas ferramentas, moitísimas maneiras de poder expresarse dentro do audiovisual ou o textil. E neste caso foi o textil por onde lles tirou e o que lles chamou a atención, en que empezaron a ver que ten unha multiplicidade inmensa para poder traballar a partir de aí moitas creacións, non? E pasa un pouco tamén, retomando agora cando Lola fala un poquinho, non, de a súa ponencia, pois desa formación de estudantes que queren traballar no mundo do textil, o mundo do diseño e que despois van cara a un camiño profesional, pero un camiño profesional que é totalmente creativo, non, que non se ten por que quedar simplemente en diseñar pantalóns e facelos en series, non, todo o contrario, non, o enfoque é algo totalmente diferente, que cada un teña a súa personalidade, a súa creación única e a partir de aí chegar ao gran público, non? E cando comentabas un poquinho o tema da Facultade de Belas Artes, iso ven tamén para desmitificar, por exemplo, a ponencia que eu fago traballando o tema de arte urbano, de graffiti, por exemplo. Que ese é o teu tema. Exacto, é o tema que traballo e precisamente ven a coalición da facultade porque moitos artistas do grafito hoxe en día precisamente pasan por Facultade de Belas Artes. Claro. Non só se forman na rúa. E por esa razón moitos deles tamén hoxe en día están traballando en grandes casas de moda. Bueno, nunca me acordo do nome, pero ti sí que me podes dicir. Hai un rapaz que hai anos, cando estaba a chocolatería,
Carlos Maciá, Carlos que Maciá, fixo un traballo para a LOEF. Que fixo un traballo, é o que che iba a dicir, e este rapaz eu o coñezo porque na chocolatería nunha parede branca, Exacto. pintou con grafitis tal, cale a miña sorpresa que mirando algo ou vendo unha reportaxe vexo que Loewe, os dos famosos pañuelos, Sí, exacto. contrata a este rapaz para deseñar unha serie de... Exacto, e de feito os pañuelos fixeron unha tanda, se habían agotado, teño entendido que se fixeran unha segunda, eu quixen conseguir un dos pequeniños e xa non houve maneira, Bueno, non? o propio Keith Haring, todo o que se fixo con toda a imaxe hoxe en Tal día cual. absolutamente desvirtuada Sí. de Keith Haring. Exacto, e de feito el ten unha serie de chaquetas en punto que están diseñadas e criadas para Vivian Westwood, a diseñadora do Mundo Pan. Isto non o sabía. Exacto, e entonces de feito era por un lado en punto porque era esa recuperación do mundo artesano e máis doméstico, por decir de algún xeito, que Vivian Westwood sempre trata de recuperar esas partes, por iso dai a súa identitaria do Sí. mundo do tartán, Sí, ¿no? sí. Traballando sempre co histórico e co relación do país. Por neste caso que Haring, eso, traballara unha serie de vestimentas de jerseys ou como en punto, e que el traballou toda a estética dos debuxos que teñen reflexados. Pero que aparte de, por exemplo, de Carlos Maciá como artista galego, tamén temos a Sueña, que ele é un artista de Porriño, pero que leva moitos anos en Barcelona, fichado por varias casas deportivas, e que hai uns anos desfilou en Cibeles colaborando con Crisia Robustela, unha diseñadora, non? E decir, temos un potencial en Galicia importantísimo que está traballando a uns niveles moi grandes, simplemente que o descoñecemos, pero non por eso non quere dicir que non estean E aí, porque non? infravaloramos, porque, por exemplo, Totalmente. cantos anos levas ti traballando no mundo do grafiti? No mundo do grafite pode levar máis de 10 anos, Máis de 10 anos probablemente investigando. a nivel de investigación, Investigando. a nivel de contacto xa persoal, que é pola razón pola que cheguei a él por dentro da adolescencia, Sí, non? pero Nese investigando, sentido. porque ti pintaste Sí. algún grafiti na túa vida. Non, intentei unha vez facelo o meu nome e dixen o meu é miralos e estudialos e non facelos. Pero isto é maravilloso, que sen Sí. facelo todavía levas 10 anos Exacto. estudando Sí. e investigando alrededor deles. E un mundo maravilloso e que realmente temos regalos na rúa que son realmente para pararse e observar antes de moitas veces etiquetar simplemente con que... Con que é vandalismo. Exacto, e unha cousa é vandalismo e outra cousa é a pintada artística. Pero isto ves tamén. outro día falamos diso. Por suposto. Outro día facemos, de verdade, Fai falla, de verdade. e fai Sí, falla, pero me certo. apetece que falemos do que é vandalismo ou arte ou atrevemento de alguén a... alguén pode falar dos seus gustos, cada un é moi libre de... Porque a mí hai cousas que me gustan e a ti non, e a ti a ver a cousa e a mí, bueno, da Sí, igual. sí, claro. Pero atreverte a dicir isto non é arte, ás veces hai que ter unha mínima bagaxe para poder calificar, non? Para poder calificar as cousas. E senón o mellor é quedarse calado e preguntar e aprender, que Exacto. tamén é necesario. Sí que é verdade que a ignorancia moi atrevida e hoxe en día no mundo da arte contemporánea todavía máis, Buf. non? Moita xente atrevese a descalificar, Pero bueno, pero eso é outro tema. isto vides outro día e falamos disto. Mónica, unha cousa importante. A min apetéceme moitas cousas do que hai aquí. E se eu quixera, porque me quedan ao lado, se eu que non estou matriculado, que non me apuntei, non? Se eu quixera, hoxe xa, as de hoxe non, pero ainda me quedan o martes, o mércores, o xoves, ir a algunha delas ou ir a todas, si podería asistir como espectador? Sí, como espectador podes asistir de maneira libre ata completar o aforo, por Claro. suposto, e non habría ningún problema en que mostre interés e lle apetece ir a algunha das comunicacións ou das poñencias. Pode ir a vela. Vaya libremente a vela e nos encantadísimos de recibilos, por Isto suposto. é na Facultade de Xeografía e Historia, insisto, dende as 9 da mañá ata as 6 da tarde. Sí, ata 6 da tarde. De 9 da mañá a 6 da tarde. Hai un parón de 2 a 4 para comer, pero de 9 da mañá a 6 da tarde na Facultade de Xeografía e Historia teñen un percorrido pola historia da moda e a arte. E dende fora, isto sen coñecer os contidos, coñecéndose así un pouco por riba. A min teñeme unha pinta de ser cousas como moi accesibles para que todo o mundo disfrute da información e que sexan comprensibles, que seríame difícil, porque teño que traballar, pero seríame difícil, claro, ter que escoller unhas ou outras. Xeografía e Historia, eso xa quedou, pero o xoves, o peche, que vos dixen que guardábamolo para o final, hai algo moi especial. Sí, en realidade pechámolo con Oteiza, eles unha parella que teñen unha sastrería en Madrid, recuperando todo o que o mundo
da capa española, recuperando a súa produción artesanal dende o primeiro paso que a materia prima, é dicir, recuperaron a idea de traballar con ovella de lana merina, que era unha especie que estaba moi como xa olvidada, e eles recuperaron ese traballo, solo usar ese tipo de lana, e a partir de aí as formas dende o barroco, os traballos de cortes, o mundo da capa, e a performance consiste precisamente na Plaza da Quintana, o cal é un espacio maravilloso e que ten un punto de partida, aí é onde está a Cruz dos Farrapos, onde se colgaban as capas dos peregrinos cando remataban o camiño. E precisamente esa performance consiste en cortar unha capa en directo no chan, a modo como se facía antigamente, e despois bailar con esa capa tamén, non? Para traballar un pouco esa tela. Porque esa tela, efectivamente, había que bailar con ela. Exacto, era como un pouco como unha especie de ritual, non? Todo ese traballo que se facía en torno, porque eles entenden non como facemos hoxe, vemos unha blusa nunha percha, nos gusta e a compramos, non, eles queren recuperar ese trato que había de antes, non? De ter un contacto directo co cliente, de saber os seus gustos e complementar o tendeiro cos seus gustos, e entonces algo que en principio podía ser unha creación de 10, o complementar as dúas ideas pasa a ser unha creación de 20 ou de 30, non? E sempre roupa a medida, e ademais o punto realmente que teñen eles de novidade que sin perder toda esa idea histórica e antiga, o teñen despois cunha estética tan contemporánea e tan maravillosa que fixeron que este ano apareceran en portada no New York Times nunha feira de moda que houbera en Nova York, e apareceron en portada para todo o mundo, non? A partir de aí se deron a coñecer. E teñen unha estética maravillosa, recuperando o mundo dos sombreros españoles, etc. Pois eles estarán o xoves... Para o xoves 22, en torno a 1 da tarde na Plaza da Quintana, o cal están invitados, por suposto, todo o público que queira asistir, é algo totalmente libre e aberto. Mónica e Amabel, que cousa máis bonita fixéchedes. Moitas Bueno, máis gracias xente a vos. tamén, non? Hai que falar de Dolores Barral e de María Canedo. Sí, somos un pouco as cabezas así Sí. visibles, pero somos un equipo que está aí detrás e co apoio da universidade neste caso, non? E sobre todo queremos tamén agradecer dende aquí os patrocinadores do Museo de Peregrinacións e de Santiago, Bella Escola que nos aporta o sonido para facer a performance, e o Concello de Santiago tamén por ese permiso para poder pechar o curso na Praza da Quintana. E a Asociación Cultural Beltane, que Exacto, nos queda. que é precisamente dende a cal parte da xurde o organización. proxecto, non? Para amparar a universidade. Oye, que ten unha pintaza, que non sei como vou facer, pero eu vou buscar algunha excusa para poder... Invitado estás, te recibimos cos brazos Vou abertos. facer escapar. O sea, marcho unha hora, vou un momento É unha boa excusa, vou un momento a facer un recado, vou á Facultade de Xeografía e Historia, que me queda aquí ao lado, Exacto. deixo unha das conferencias, volvo outra vez, e eso, que ten unha pintaza, de verdade, moitísimas grazas. Gracias a vos por pola invitación e pola oportunidade de dar a coñecer este tipo de proxectos. Xa saben, esta semana, dende hoxe ata o xoves, na Facultade de Xeografía e Historia estánse a desenvolver as xornadas de arte e moda, que está aberto ao público. Claro, isto non ten un certificado, se non son estudantes da universidade, pero aquí o importante é o coñecemento. Deixémonos de titulites, a titulite está moi ben para a xente que o necesita, pero o resto desfrutemos das grandes oportunidades que nos dá esta cidade, e grazas a estas dúas rapazas estánse a desenvolver un auténtico percorrido pola historia da moda e a súa relación co mundo da arte. Xa o saben, dende hoxe ata o xoves, xornadas de arte e moda que rematan o xoves na Quintana cunha performance que vai ser canelita fina, como dicían na casa. Marchamos, isto foi Santiago Sí, continúa na programación de Correo Televisión. Sexan moi felices.